Continuamos en Hoy por Hoy Vigo. Saudamos tamén aos espectadores de Televigo. Entrevista dual cos candidatos á alcaldía da nosa cidade, con representación na Corporación Municipal. Onte estivo con nós Xavier Pérez Iglesias do BNG. Hoxe está con nós o candidato de Marea de Vigo Podemos Marea de Vigo, Rubén Pérez, neste treito final xa da campaña electoral. O domingo está aí, a volta de esquina. Rubén Pérez, que tal? Moi boa tarde. Que tal? Boa tarde. A ver, cales son as súas sensacións? Aínda quedan 5 días ou só quedan 5 días? Non, aínda quedan, e ademais nun treito electoral bastante atípico, non? E creo que é a primeira vez que chegamos a unhas eleccións municipais cun tercio do electorado non abstencionistas, sino que verbaliza que vai a votar, pero ou ben oculta o voto ou ben aínda non o ten posicionado, non? Por lo tanto, as organizacións políticas, sobre todo as que temos menos recursos e máis, afortunadamente, máis ferro militante, pois nos queda patear a cidade. Eu creo que son días moi intensos e que van a clarificar moito o escenario electoral. O sea, nunca foron tan decisivos un proceso electoral municipal, por lo menos que eu lembre dos últimos. Claro. E dende a súa experiencia, que xa leva anos en política, non só local, senón tamén nacional, porque moita xente ten que saber que o noso convidado é un dos negociadores tamén, moitísimos pactos de goberno ou pactos, alianzas, señor Lobo, a nivel autonómico, a un nivel estatal con Esquerda Unida. Quería preguntarlle por que chegamos a este contexto que acaba de analizar vostede na nosa cidade. Bueno, eu creo que é unha sensación, eu falaba con candidatos e candidatas de moitas cidades, non? Con compañeros de Izquierda Unida e de Podemos, hai unha sensación bastante terrible que a xente parece que vive permanentemente en campaña electoral, non? Parece que os políticos non circunscribimos os períodos de campaña electoral. Estamos facendo promesas incumplidas moito caso, non? Caso de Vigo, outro día outra vez, a Biblioteca Pública do Estado, quinta vez que se propón durante un mandato legislativo de 4 anos, non? Pois creo que hai unha sensación de certa desafección con esta manía de prometer e de logo non cumplir, non? E creo que eso tamén desmotiva ao electorado e obriga a ser moi precisos e moi sinceros tamén na proposta política. Polo tanto, son días importantes, polo que me está contando. Eu creo que estratégicos, creo que ademais son tamén días ademais que fai sol, apetece máis estar na rúa intercambiando programa coa cidadanía e polo tanto nos vamos a apretar o sprint final que se di, pero que creo que nesta ocasión ten máis jugo para as forzas políticas minoritarias. En ese contacto diario, neste día a día das campañas tan intensas, lle pregunto o mesmo que lle preguntaba onte a Xavier Pérez Iglesias, pero a súa percepción, sensación persoal nese contacto directo coa cidadanía, Rubén. Bueno, creo que hai un cansancio do modelo de gobernabilidade que tiñamos nesta cidade, non? Hai un cabreo, vivimos meses bastante terribles nesta cidade, coa cidade saturada durante 2 meses no Nadal, un incremento brutal dos alugueiros, sobre todo a través da subida dos tipos de interés, que xa se traslada tamén a xente que ten non alugueiros, senón hipoteca, e hai unha desafección, que ademais a xente canaliza contra todos, non canaliza só contra os que gobernan, senón contra todos os políticos, non? Creo que é unha laboura importante que temos que facer é que non todos somos iguais, que hai xente que defendemos un programa e demais de maneira coherente en tempos duros, non? Eu veño dunha tradición política que tivo tamén tempos duros para a súa afinación política, non? Pero a defensa coherente do programa, o que dixemos nos sobre vivenda, que é unha preocupación que estamos detectando nos vigueses e as viguesas, xa o decíamos fai anos, era posible ter negociado coa Sareb ou facer vivenda de promoción pública, iso era unha cuestión ademais central que decíamos que os concellos podían exercer, e o que temos que vencer esa desafección e o que temos tamén que explicarle aos cidadáns é que nos vimos a política para facer unha proposta e que a vamos a cumplir aínda que haxa moitos inconvenientes para aplicala, non? E iso creo que en mandato político pois debería de ser un leitmotiv de todos os candidatos. Pois falemos de propostas, señor Pérez, lle parece? Como tocou o tema da vivenda, pois a mí me gustaría coñecer de Podemos Marea de Vigo propostas en materia de vivenda, o que quera salientar vostede, barra plan xeral, que tamén vai ser importante o documento nos vindeiros anos. Bueno, os vigueses e as viguesas deberían saber que por primeira vez hai un instrumento que vai a permitir aos concellos exercer competencias amplas en materia de vivenda. Eso é unha gran diferencia con respecto aos outros procesos electorais que vivimos dentro da democracia. Por primeira vez hai unha lei de vivenda que podería permitir declarar Vigo como zona saturada e topar o precio dos alugueiros.
Isto que parece unha cuestión irreal xa é posible cunha lei. Só necesitamos que o Partido Popular e a Xunta de Galicia non a boicoten como xa anunciaron de maneira evidente, non? Pero que ademais temos a posibilidade por primeira vez de ter parques públicos de vivenda. De ese 30% que reserva o Plan Xeral para a vivenda de protección autonómica, a lei vai a obligar a que o Concello se quede cunha parte dese, como parque ademais inalienable, vai a ser parque de vivenda como teñen moitos concellos progresistas neste país, non? Creemos que é unha oportunidade, porque en Vigo durante moitos anos a vivenda pública pois saía a venta, como pasou en Navia, e iso significaba que nuns anos estaba no mercado libre ou que é inaccesible para moitos mozos e mozas, que por moita VPO que sexa, hoxe en día ter unha hipoteca en Navia pois require tamén un investimento e os bancos ademais piden unha entrada moitas veces para rapaces con salarios en Citroën pois é moi difícil conseguilo, non? E nos creemos que a vivenda os concellos tiñan máis capacidade. O dixemos cando chegou a Marea de Vigo no 15, a corporación das primeiras mocións que presentamos era para negociar coa Sareb. Lle decíamos naquela altura a Abel Caballero, negocie coa Sareb, e naquela altura a Sareb tiña centos de vivendas nesta cidade que poderían ter cedidas, non a súa titularidade, pero si o seu uso, e ao fin e al cabo o Partido Socialista saca en plena campaña pois a posibilidade de negociar coa Sareb, cando a Sareb en Vigo xa vendeu as vivendas que de verdade eran habitables. E o que quedan son vivendas que requerirían unha rehabilitación, non? Creemos que isto tiña que ser central. O tema da vivenda tiña que ser central. Pero tiña que ser central nas últimas legislaturas. Cando nos decíamos que o Concello de Vigo, a Izquierda Unida goberna en Rivas e promocionamos centos de vivendas anuales, non? Pero decíamos que podía o Concello de Vigo exercer as competencias e nos decía que blanqueábamos o PP, que eso era unha competencia autonómica. Nos decíamos que non, que a lei de bases facilita que os concellos podamos ter vivenda. Chegamos tarde para a Sareb, chegamos tarde incluso para a vivenda pública, porque xa tiñamos que ter un parque de emerxencia. Os incrementos dos alugueiros, eu como concelleiro todos os días recibo chamadas de xente que lle encarecen 150, 200 e ata 300 euros as hipotecas coas tipos de interés. Calquera administración, sobre todo a máis achegado ao cidadán, ten que ter a capacidade de decisión política para tomar medidas en materia de vivenda e para nós é unha cuestión absolutamente central. Mais alá de que o Plan Xeral, efectivamente, introduce 3 fichas que permiten un amplio desenvolvemento de vivenda de protección autonómica, pero se dixemos ao goberno que a vivenda de protección que figura no Plan Xeral que se execute, que non sexa simplemente unha excusa como noutro Plan Xeral, que había un 40%, pero que non se executaba. É dicir, que non sexa un promotor privado o que teña que executar ese ámbito de vivenda para nos obter un ámbito de vivenda de protección, sino que teñamos a capacidade de desenvolvelo neste caso en o Concello, claro. Para desenrolar eses polos de poboación son fundamentais as infraestructuras. En materia de infraestructuras, que propone? Bueno, nós primeiro queremos un plan de mobilidade, un plan de infraestructuras real. É tan ridículo todo nesta cidade que temos un plan xeral que di que está aprobado o ferrocarril a Bouzas, e iso figura escrito no plan xeral, e nin siquiera está o proxecto e nin siquiera está o debate rematado, non? Ou, por exemplo, plantar no plan xeral un vial que tronza 3 parroquias, que é a ampliación da PO010, que conecta no VG20 a altura de PSA, que nin siquiera sabemos cales son os criterios de mobilidade que defende. Esta cidade necesita, de maneira urxente, como todas as grandes capitales europeas, retirar tráfico do centro. E aínda que o populismo que practican algúns alcaldes, como o caso de Abel Caballero, é las zonas de bajas emisiones, non. No, as zonas de baixas emisións é a realidade urbanística de toda Europa. O que teremos que facer é que a xente que non teña vehículo ou que non teña un vehículo adaptado teña un transporte asequible que permita evitar o transporte individualizado, que é o que está causando mortalidade no centro das cidades. Para iso, nos creemos nunha mobilidade diferente, que non só que as infraestructuras deberían de ser pensadas para retirar o vehículo particular, sino que o transporte ten que ir ao futuro que xa tamén se está falando en Europa. Hai cidades xa que plantexan o transporte gratuito, que haxa aparcamentos disuasorios no exterior, é dicir, Luxemburgo cidade, que nos falamos con concelleiros recentemente nun foro en Viena, xa puso transporte gratuito. E nos aquí temos unha empresa de transporte que está pedindo, judicialmente, entendemos que vai a facelo, 1,63 euros por cada billete ordinario de Vitrasa. Bueno, estamos nun debate, si queremos ser top no debate mundial, pois debatamos o que debaten as grandes ciudades en canto a mobilidade e infraestructuras e non vayamos a este menudeo con unha empresa que leva pois concesionando durante máis de 30 anos o transporte. Fala vostede do tema da mobilidade, que é importante, a conexión a través das infraestructuras tamén coas parroquias. O Vigo das parroquias. En que incide Marea de Vigo, Podemos,
para poder desenrolar no seu programa. Bueno, estas 4 anos, non, esta corporación, o debate sobre a diferenciación entre o centro e a periferia era máis que evidente, non? É tan curiosa que eu vivo en Beade e hai rúas que sei por veciños e veciñas que durante 4 anos chamaban ao Concello pedindo que se asfaltara, pedindo, entre outras cousas, que se executara o 1,5 millón de euros que figuran nun contrato de mantemento da rede viaria ou incluso un convenio que hai coa Diputación para asfaltar. Durante 4 anos era imposible e empezan esta semana. Pois o que temos que evitar é este tipo de cousas, non? Que pareza que durante uns meses estamos investindo ou estamos facendo unha política expansiva no rural e o resto dos 4 anos nin existe nin se lle espera, non? E logo as urbanizacións planteadas no centro urbano é posible facer vía pública, é posible facer humanización, é posible mellorar o que é o trazado urbano ao 50% do custe que ten unha humanización. A humanización nesta cidade sai a unha media de 6.000 euros metro cuadrado. Isto é comparativamente coa obra pública en calqueira cidade deste país é un auténtico roubo. E encima son empresas concesionarias privadas, non temos unha empresa municipal de vías e obras que acometa gran parte das infraestructuras, non? Para poñer unha farola, nas cidades onde goberna a Izquierda Unida non se contrata unha empresa. Hai unha empresa municipal de servicios como en Rivas que se encarga destas cousas. Nos cada servicio que facemos encarece N veces o custe efectivo da obra pública. Non estamos a favor de humanizar, de retirar tráfico do centro, de peatonalizar todo o posible, pero creemos que se pode facer a un 50% do custe actual. Poño un exemplo, un volardo posto en Ronda de Don Bosco vale 1.000 euros. Home, 1.000 euros un volardo que sistemáticamente está sendo tirado polos camións de reparto é como para repensar o gasto público. O bonito a veces non é o sustentable e a veces hai que buscar a economía tamén en momentos económicos difíciles antes dunha cuestión meramente estética. E como é estética, pois ti podes pensar que é bonito e podes pensar que é feo e é un criterio que, dende o punto de vista do servicio público, a nós non nos parece nin siquiera evaluable. Creemos que se pode implementar algunhas cuestións ademais. Nos queremos que o rural teña capacidade decisoria a través de juntas de distrito, bueno, como funciona en Madrid, é dicir, en Madrid, por moito que goberna a dereita, pois é posible que en Vallecas gobernen a Junta de Distrito de Vallecas unha organización, unha forza de esquerdas, ou que os veciños e veciñas da Xunta de Distrito decidan unha parte do orzamento. E iso é contrapoder, é non depender, pois digamos, da chamada ao concelleiro de turno, senón que queremos que os 9 distritos que no seu día estiveron no debate político nesta cidade, non? Que 9 distritos teñan a súa capacidade de xestión económica, teñan o seu orzamento asignado e non dependan do agravio ou do premio castigo con que este goberno municipal moitas veces funciona, non? Os distritos, a descentralización é tamén unha cuestión municipalista avanzada e evitaría grandes colas, por exemplo, aquí tamén no edificio do Concello. Creemos que se pode descentralizar o orzamento e establecer un criterio participativo en parte dese orzamento como funciona en Barcelona, funcionou en Santiago de Compostela ou en Coruña e os veciños votaban unha parte dos investimentos que a veces son máis intelixentes e creo que a maior parte de veces son moitísimo máis intelixentes que o concelleiro máis, claro, que o concelleiro máis listo do mundo. É dicir, ninguén mellor que os veciños de Beade para saber cales son as prioridades dunha parroquia. Ninguén mellor. E creo que eso hai que vehiculizalo a través dun mecanismo que regule como participan os veciños. Os servizos municipais. Hai que cambiar moitas cousas, hai que apostar por, non sei, en outras cidades o seu partido leva o tema da remunicipalización de servizos, non sei en que hai que incidir. Bueno, primeiro non hai que ser demagogo. É dicir, nos levamos a remunicipalización dos servizos municipais porque o cumplimos. Eu escoitei ao BNG e ao PP decilo e gobernan en moitos concellos onde non se empezou nin a primeira. Nos gobernamos en Valladolid, cidade moi parecida a Vigo, remunicipalizamos a auga, temos unha empresa municipal de augas, gobernamos en Astorga, ata a limpeza viaria está remunicipalizada, gobernamos en Rivas, onde temos ata a xestión última de calqueira servicio municipal dende o punto de vista público, ou gobernamos en Sisón, onde, por exemplo, ata a xestión cultural do Jovellanos directamente a través dunha empresa pública. É dicir, non só levamos no programa e non é como a coletilla que se pon en campaña. O sea, nos queremos, ademais sabemos como facelo, temos capacidade de realizar estudos, incluso cando os secretarios ou interventores municipales se poñen en contra, como en Santiago de Compostela, fomos quen de remunicipalizar a grúa e agora. E creemos, ademais, nesa cultura, de volver ao público. Vigo tivo unha empresa municipal de auga que funcionaba en orzamento base cero, é dicir, todo o que ingresaba a empresa municipal de auga era para o mantemento da propia rede, non? Nos aquí temos unha empresa privatizada de auga que todos os investimentos que vai a facer os vamos a pagar os vigueses e as viguesas a través do canon fixo nas nosas facturas, non? Bueno, pois ese tipo de cousas
Nos creemos ser absolutamente coherentes. Por aquí, por esta cidade, pasaron gobernos do BNG, gobernos do PP, gobernos do PSOE e se privatizaron todos e cada un servicios municipais ata non ter ningún. É dicir, ahora mesmo non temos ninguna empresa pública e temos externalizado recentemente, ademais, a apertura e peche de 15 pabellóns municipais, que non é menor. Mocidade, xuventude, en que habería que incidir? Eu son moi polémico nisto, recoñezo que son moi polémico e sempre digo que Vigo non é unha cidade para persoas novas, é unha cidade para a xente maior. A xente maior ten programas culturais, a xente maior ten corais, a xente maior ten sempre unha dedicación no que é a extensión cultural da cidade. Outra cousa é o atendemento a situación digamos, de envellecemento da poboación, non? Está morrendo xente soa nas rúas, perdón, nas vivendas, e tardamos meses incluso en saberlos. Hai un plan, é certo, que quere implementar o Concello. É dicir, unha cidade moi pensada para a xente maior. Os mozos e mozas non teñen alternativas de ocio, non teñen alternativas culturais. Hoxe en día, e os que temos algún familiar que é adolescente, o ocio dos mozos é ou a alternativa ao botellón ou deambular por Vialia durante horas e horas. Donde están os programas da Casa da Mocidade que foron anulados e se nos prometeu a unha moción que levou a Marea de Vigo que llevamos ao pleno que se iba a incorporar un novo programa pois para facer un pouco de xestión dentro da Casa da Mocidade? Donde está o Súbeto Castro? Donde están programas de ocio alternativo? Cantos meses tardamos en abrir o Vigo Sónico? É dicir, por que hai ese agravio comparativo entre políticas de mocidade e políticas para outros segmentos, que seguramente son tamén insuficientes, e haberá xente maior que diga que faltan aínda moitos programas culturais, pero que o que é rigurosamente certo é que o agravio comparativo é terrible. É certo que nos anos 90 a población juvenil en Vigo era a primeira, digamos, entre 15 e 19 anos, chegamos a ter o 20, casi o 30% da poboación viguesa era menor de 25 anos, non? É certo que agora xa non é así. Pero aínda así non podemos esquecer esa parte. E logo, no momento en que nós sexamos capaces de desenvolver unha política de vivenda asequible, virán moitas familias a vivir a Vigo. Exemplo, en Navia, ¿no? Donde se pudo ter un parque de vivenda relativamente asequible. Navia é un dos barrios do Estado español coa poboación máis nova. Fagamos iso no conxunto do Estado, no conxunto da cidade, fagamos iso en barrios onde estivemos en Candeán, donde hai un envellecemento paulatino da poboación, e entón veremos que tamén pois vamos dinamizando a cidade, superamos os 300.000 habitantes en base tamén a políticas de xestión da cidade. Pois xa que tocaba o tema da cultura, imos por aí, se lle parece, señor Pérez. Bueno, non é unha apreciación da oposición, nin deste concelleiro, nin de a Marea de Vigo durante este mandato, asociacións que evalúan a calidade cultural das cidades sempre suspenden a Vigo, non? E ademais calqueira persoa que teña un pouco de cultura comparativa e compare a programación cultural de outras cidades coa de Vigo, verá que é absolutamente insuficiente. Temos uns horarios de apertura de museos ridículos comparativamente. Se de verdad veñen 5 millóns de persoas, como di o alcalde, cousa completamente falsa, que se atopen os museos cerrados ou que se atopen programacións inexistentes, é dicir, calqueira turista que vexa o Verbum aparece nunha web municipal. Vas ao Verbum e o Verbum está cerrado sen ningún tipo de emisión cultural e nin siquiera unha programación estable, ¿no? Entendemos que se pode mellorar o investimento cultural para superar tamén os niveis dos 30 millóns de euros como teñen moitísimas cidades do máis ou menos do segmento de Vigo. Pero que tan curioso que estamos nun concello que quedan 100 e pico millóns de euros en executar todos os anos que perfectamente se podían asignar a políticas culturais. E cando digo políticas culturais é plurais, alternativas. A cultura tamén ten unha expresión alternativa, unha expresión moitas veces, pois haberá asociacións culturais que non queiren que o alcalde os presente nos seus eventos ou nos seus concertos, e non pasa nada. Aquí nesta cidade se castiga. É dicir, aquí hai que obrigar prácticamente a que o alcalde teña unha presencia inauguradora en moitísimas expresións culturais que, como non queren, porque son expresións alternativas que non queren casarse con ningún partido político, acaban sendo penalizadas a hora de firmar convenios. Temos casos desos para parar un tren. Quédanos minuto e medio. Quería unha pincelada sobre turismo, porque é un dos temas tamén que está nos últimos anos tamén enredado a mesa. Nos quixemos esta legislatura, con todas as dificultades que temos de posicionamento de relato, queremos que esa cidade abra un debate que abren tamén todas as cidades. Santiago de Compostela, Barcelona, que son cidades que teñen un nivel turístico importante. Que queremos? Turismo ou excursionismo?
Que queremos? Autobuses enchendo a cidade, que veñen moitas veces coas comidas xa pactadas en restaurantes que teñan capacidade de absorber a 50 persoas, que non temos na cidade moitas veces. Que queremos? Xente deambulando ou xente comprando nos comercios? Que modelo queremos? Se queremos o modelo de excursionistas, que simplemente cuanta máis gente entre por la puerta, le damos a un botón e que el móvil diga cuántos vinieron, pues entón teremos un problema serio de sostenibilidade turística. E nós, ademais, nos pateamos a cidade, eso de que Abel Caballero é o único que patea. Aquí pateamos moitos, e eu falo con moita xente. Decembro foi un mes malo para moitos hosteleiros. Decembro foi un mes malo para o comercio local. Polo tanto, o que estamos chamando é o excursionismo, que ven a ver as luces ou que ven estacionalmente tamén no verán, pero non estamos facendo un turismo que durma, que pernocte, que coñeza a cultura, que coñeza o patrimonio, e ese debate que afrontan as grandes capitais europeas, nós o queremos para Vigo. Para rematar, esa é a súa cámara, a mensaxe que lle quera trasladar aos seus veciños, os vigueses, Rubén Pérez como candidato á alcaldía de Vigo de Podemos Marea de Vigo. Bueno, pois nos sintetizamos nesta campaña electoral no noso lema, un lema elaborado que discutimos entre todas as organizacións que formamos parte da coalición Podemos e Marea de Vigo, que se chama Recuperemos Vigo. E decimos recuperar Vigo non por unha visión nostálxica da cidade ou porque queramos un Vigo que xa foi, sino que hai cuestións, debates de cidade, debates relacionados tamén coa democracia, co dereito a expresarse políticamente ou socialmente ou veciñalmente nesta cidade que queremos recuperar. E queremos recuperar a cidade tamén porque queremos recuperar o control económico sobre as concesionarias, sobre Vitrasa, sobre Aqualia, e facer unha cidade como foi moitas veces, que se podía debatir, que se podía falar, que había pluralidade, e que a expresión democrática tamén se plantexaba nos debates políticos. Creemos firmemente que o proxecto de Podemos en Marea de Vigo conclúe que estas cuestións son esenciais e tan importantes como o crecemento da poboación ou como o crecemento urbanístico da cidade. Rubén Pérez, moitísimas grazas por estar con nós. Ánimo nesta recta final, recta final longa aínda, que está toda a recta aí para disputala, como o resto dos candidatos, sorte o domingo. Moitísimas grazas por estar con nós. Despedimos na tele e de seguida voltamos na radio. Ata agora.